A todos, imos a dar comenzo á Xunta de Goberno convocada para o día de hoxe, a unha hora distinta, pero teño que salir de Santiago porque teño unha reunión en Coruña a 1:15 e, polo tanto, eso nos obriga a adiantalo. Nos temas da Xunta de Goberno salientaría, como sempre, en temas de obras, a cesión de uns terrenos para viario público, a CETAR, autorización para a instalación dunha pasarela coberta entre os edificios do Instituto Antonio Fraguas en Fontiñas, diferentes licencias de obras para viviendas unifamiliares en Carlexo, dúas na Rúa da Queimada, outra na Rúa Torrente, outra na Rúa Torreira de Arriba. Tamén para un hotel xardín, que é o cambio de uso dunha casa con invernadoiro que se convertiría en hotel xardín, cita no lugar de Neiro. Tamén se concede autorización á Xunta de Galicia e se pon a súa disposición unha parcela municipal no SUN 31 en San Marcos para facer un área, unha especie de área de parada de autobuses co fin de que os que accedan ao Monte do Gozo os autobuses os poidan deixar ali e desde ali subir a pé. Neste sentido, se habilitará unha dársena que permitirá a carga e descarga simultánea de 7 autobuses. Tamén se aproba o proxecto e se iniciará o procedimento de licitación para a estabilización do Noiro en Vidán a carón do río Sarela. É unha zona onde hai un deslizamento da beira do río con un certo risco de que en un momento determinado se poida vir abaixo e caer hacia o río. Por lo tanto, se vai a estabilizar esa zona co fin de garantir a seguridade dos usuarios dese vial que une Sarela de abaixo con Vidán. Tamén se destinan 320.000 euros do plan de obras e servicios da Diputación a Acción Social. Se abonan 660.000 euros a empresa Urbaser como reconocimiento de facturas ao estar sin contrato en este momento, e apróbase o 25 certamen de teatro Intercentos para o que se habilita un presuposto de 4.308 euros. Bueno, isto quedou de si a Xunta de Goberno. Non sei se hai algunha pregunta que formular. Decir que mañán faremos unha Xunta de Goberno extraordinaria ás 9:30 da mañán. Pensábamos celebrala hoxe a última hora, pero o terme que desplazar eu fora queda para mañán ás 9:30, a que en principio se levarían 2 temas, que é a convocatoria para a venta ambulante na cidade histórica, as condicións, e tamén irá o encargo de xestión a TUSA da nova estación de autobuses. Faltaban algúns documentos que non dou tempo a preparar para os xas 10 da mañán, pero, polo tanto, irán mañán pola mañán. Tamén, se estuvera listo, podería ir a convocatoria das axudas á cultura, pero eso está pendiente do informe de intervención e non podo asegurar que este para mañán. En calquer caso, se non é mañán, será ao longo desta semana. Non sei se hai algunha pregunta sobre estes temas. As axudas á hostelería salían hoxe, non? Se publicaban hoxe, por lo tanto, se abre mañán o plazo de presentación de axudas. E, no caso do comercio, se abriu o plazo o sábado. Se publicaron o venres, sábado se abriu o plazo, a hostelería se publican hoxe,
O plazo se abre mañán e, presumiblemente, para este fin de semana se abrirá o plazo coas de cultura. Co cal quedarían feitas as 3 convocatorias. O da convocatoria de venta ambulante de cidade histórica é unha regulación de... Sí, vamos a ver, todo isto se deriva das determinacións da Comisión Asesora da Cidade Histórica que reclamou que se quitaran determinados postos que estaban no entorno da catedral, que debían ser ubicados en outras zonas. E a partir de aí que se debería facer unha regulación dos temas de venta de artesanía, actuacións artísticas, venta de produtos de temporada, etcétera, etcétera. Entón, as regulacións artísticas, as actuacións artísticas van por un lado, ora saliría, digamos, o que sería venta ambulante e produtos de temporada, que en principio estaba previsto que fora hoxe a Xunta de Goberno, pero se considerou oportuno non só incorporar a literatura, sino tamén uns planos explicativos para evitar precisamente confusións, para evitar esa confusión, e esos planos foi os que non dou tempo a ter hoxe a primeira hora, pero que si estarán a media mañán, probablemente xa estén en este momento. O que pasa é que ahora mesmo xa non temos tempo, porque ahora vai todo seguido. No, eso comentaremos en todo caso mañán. Tamén, que non o comentei, con motivo do levantamento do estado de alarma, tamén van a cambiar as condicións de accesibilidade ás instalacións deportivas. Pero entendo que isto vai explicar Esther, non? Xa o explicou Esther? Vale, perfecto. Pois se xa o explicou Esther, xa está explicado. Non vale a pena reiteralo. Sí, claro que... Non afecta aos artistas de rúa? En principio, dos artistas de rúa concreto, os que exercen unha actividade artística concreta, eu creo que eso xa está determinado por outro lado e xa se fixo a convocatoria correspondente. Isto vai máis orientado a venta ambulante, artesanía e, sobre todo, produtos de temporada, é dicir, xeados, castañas, etcétera. Non. De momento non. Está feita, pero como me metan eso xa non chego ao minuto de silencio. Paula, da COPE, quería preguntar como valora o anuncio do presidente da Xunta desta fin de semana de que podría haber concertos este verano de 1000 persoas. É posible a celebración de grandes concertos en Santiago? Isto mudar unha posible proclamación do apóstolo que teña Galicia a traballar o Concello? Non, en principio non, porque eu creo que o que manifesta o presidente da Xunta é un deseo que se irá matizando co tempo. En calquer caso, nós estaremos pendientes as limitacións de aforo e as condicións que terá que fixar a comunidade autónoma, porque é evidente que se levantou o estado de alarma, pero seguimos e sigue en vigor o estado de emerxencia sanitaria, que está declarado pola Xunta de Galicia, se non me equivoco, desde o 12 de marzo do ano 2020, e de momento non se levantou, nin vimos trazas de que se vaya a levantar. O que entendo que está plantexando o presidente da Xunta é que no Monte do Gozo, no Brao, non sabemos a que altura do Brao, porque Brao é o 21 de xunio e acaba o 21 de setembro, quero dizer que é probable que o nivel de vacinación ao ritmo que estamos indo agora experimente cambios moi notables entre a situación en xullo e a situación en setembro. O que está plantexando e abrindo a posibilidad é de que entren 10.000 personas sentadas. En principio, hai que decir que a capacidade do recinto sentados creo que son 43.000 personas. Por tanto, 10.000 personas sentadas é un recinto para 43.000
quer dicir que cada 4 plazas se ocuparía unha. Por lo tanto, a mí non me parece unha cifra exagerada. Creo que é posible encaixalo. Evidentemente, na Quintana ou no Obradoiro ou en outros espacios que temos dimensións máis reducidas, lóxicamente, non se poderían facer eventos de 10.000 personas probablemente na Plaza do Obradoiro, porque se hai que preservar determinadas distancias, pois o mellor, pois tampouco teñen que ser 700 como van a ser nas festas da Ascensión, o mellor poden ser 2.000 ou 2.500 ou 3.000. 10.000 seguro que non. 10.000 seguro que non. Ora, para as festas do Apóstol estaremos a normativa que saque a Comunidade Autónoma e esperemos que a saque pronto porque nos temos un problema. Por exemplo, para o tema dos famosos chiringuitos. Nos temos que convocar un concurso. Non é que se poñan, é que hai que convocar un concurso e adxudicalo. E iso require un tempo. E require que conozamos que condicións son as que se lle poden exixir, cousa que a día de hoxe non conocemos tampouco. Perdón. Non, ainda non, ainda é moi pronto, se abriu o plazo o pasado sábado. Hombre, se pregunto, seguramente me poderán dar algún dato, e vou a preguntar. Pero a diferencia da outra vez, no que o criterio principal era os ser os primeiros en presentar, agora non é así. Agora vai por un sistema de puntos, no que, por exemplo, teñen prioridade os que non foron beneficiados a outra vez. Por lo tanto, agora é diferente. E tampouco é necesario que a xente se dé tanta presa, porque ao final o que vale é que faga as cousas ben. A outra vez, lembro que se habían agotado a partida na primeira noite. É dicir, ás 8 da mañán, cando abriu o Concello xa, o número de solicitudes solicitadas, porque ademais se abriu ás 12 da noite, e ás 8 da mañán xa se esgotara. Esta vez non vai ser así. Pois non me atrevo a dar unha data, pero o normal é dar un mes para que se poida presentar. Por lo tanto, se son o 25, se as festas empezan, calculemos o 15 de xulio, se eles necesitarán un mes, en realidad xa estamos fora de plazo, porque eles logo teñen que ter un tempo para instalarse. A verdade é que xa estamos prácticamente fora de plazo, pero bueno, canto antes aí vamos, cales son as condicións, se é que é posible sabelo, porque é moi posible que se fixen unhas condicións a semana que ven e que logo estas sean cambiadas unha, dúas, 3 ou 7 veces de aquí ao mes de xullo. Hai unha incertidumbre moi grande. Sí, para a habilitación, porque máis que construcción é habilitar unha Arsenal, sí. En que zona concretamente? No lado onde están facendo as obras? Vamos a ver, ti cando subes hacia San Marcos, má dereita, hai unha urbanización de chalés ali, que parte está en construcción, é ali. Queda xusto na baixada do Monte do Gozo. Despois do cruce da autopista, e un pouco en frente do hotel Santiago Apóstol, me parece que é. Máis dúbidas? Bueno, pois xa está. Eu, simplemente para rematar, quixera felicitar e agradecer a todos os compostelanos o comportamento este fin de semana. Probablemente a proximidade dos exámenes axudou, pero o certo é que tuvemos menos problemas dos que cabería pensar. E feito se dispuxera para a noite do sábado un dispositivo extraordinario da Policía Local, que, bueno, tuvo
bastante menos traballo do que nos temíamos, pero iso, lóxicamente, só podemos considerar como unha magnífica noticia. Por certo, unha información que me olvidei de dar, que me saltei esa página, é a convocatoria para centros especiales de emprego do Servicio de Mantenimento do Parque de Brandia, con un presuposto de 91.537 euros anuales e un plazo de 3 anos. Lembrade que hai 3 parques que non están incluídos no concurso de parques, que son Brandia, que Salgueiriños e Monte de Viso, que a idea é reservar os 3 a centros especiales de emprego. Perdón, non sei se había alguna cousa máis ou simplemente dar as grazas a todas e a todos.